vez estamos aquí en Cousas do Carballiño. Hoxe imos falar con Eva Álvarez, que é directora e xerente do balneario de Caldas de Partovia, que venos contar un pouquiño acerca do balneario e os beneficios que pode aportar a xente do Carballiño. Non solamente a xente do Carballiño, senón tamén a xente que vive ao rededor. Benvida, Eva. Moito bons días, gracias por convidarme. Encantada de estar aquí contigo. Comenzamos falando un pouco de ese balneario que comeza a partir de 2017, máis ou menos. Sí, a ver, o balneario Caldas de Partovia é un balneario dos históricos da provincia de Ourense, vale? Si temos que destacar o Carballiño, a vila termal de Carballiño, pois ten dous balnearios históricos moi potentes e moi importantes, que é o Gran Balneario e as Caldas de Partovia. É certo que o noso balneario pois sufriu unha remodelación completa e reinaugurouse no 2017, pero hai historias clínicas que remontan ao ano 1870, algunha, imagínate. Entonces, dicir, estamos falando de un balneario pois con moita importancia, con moita tradición. Sí. En Ourense, na vila termal, o sea, no que é a provincia de Ourense, perdón, temos que destacar 4 balnearios históricos, que é Baños de Molgas, o balneario de Carballiño, as Caldas de Partovia e o balneario de Cortegada. E a vila termal de Carballiño ten a gran sorte de contar con dous balnearios pois abertos. E ademais dos balnearios con un hándicap, co mesmo hándicap, que non teñen hotel integrado. Iso, pois, dalle un atractivo diferente. Vale? Claro, un atractivo máis grande tamén para o pobo, porque teñen que dormir no pobo e logo ir aos balnearios. Claro, cando ti vas a un hotel balneario tipo resort, pois, se vas pasar unha semana, non sais dai. Casi non sás dai, vale? Son excursións pois contadas. Sin embargo, as persoas que veñen ao noso balneario ou outro balneario, pois fan parte da súa actividade diaria, pois visitan tendas do Carballiño, van comer o polvo, as pulperías, van visitar Oseira, van visitar Ribadavia, fan moitas actividades, non están nun resort, entendes? Temos dous balnearios, ben como ti dis, o de Carballiño e o de Partovia. Contanos un pouco como se complementa cada un, porque non é que estede separado, sino que un pode complementar a outro. Sí, hai moita xente que pensa incluso que somos como rivales, para nada. É dicir, a oferta terapéutica do balneario de Carballiño pois difiere bastante da oferta terapéutica das Caldas de Partovia. O balneario de Carballiño ten unha oferta máis tradicional en canto a terapias e nós creo que representamos a modernidade mezclada tamén ca tradición, porque hai certas terapias de balneoterapia que dan bo resultado, como sumerxirte en auga termal nunha bañeira, e iso sigues ofertando, vale? E máis, é un dos produtos máis demandados. Eu sempre digo, se ti queres coñecer se unha auga mineromedicinal é boa, pide unha bañeira. Aí vas a saber que calidade ten a auga, máis que nunha piscina. Vale? Nunha piscina tarda moito máis en encherse, polo tanto a auga, as propiedades vanse perdendo, non é o mesmo. Contanos un pouco acerca das terapias que podemos realizar dentro do balneario de Caldas de Partovia. Bueno, as Caldas de Partovia, como xa che decía, é un balneario moderno. Iso non quere decir que non ofertemos programas de reumatismo, programas dermatolóxicos tradicionais, como os típicos novenarios, tanto privados como de termalismo social, que tamén facemos algo de termalismo social. Pero realmente si destaca Caldas de Partovia por todo o resto de actividades que oferta, como son os programas de recuperación de lesións, terapia acuática, imagínate unha persoa que operase, ten unha prótesis de rodilla, pois a Seguridade Social non
non dá abasto dandolle a terapia, Claro. e acúdanos pois para facer terapia con un especialista na auga. Iso é algo moi novedoso. Realmente, en toda a provincia e en Galicia, creo que somos o único balneario que está facendo isto. Esos son os programas de recuperación de lesións. Pero a maiores temos un programa estrela que son os programas de recuperación da mobilidade. Persoas que sufren, que, imagínate, pois pode ser, isto ven debido fundamentalmente, unha persoa pode perder a mobilidade pois, por 3 causas. Un traumatismo, por un accidente de tráfico, por exemplo, un accidente cerebrovascular, como pode ser un ictus, ou por unha enfermedade degenerativa. Esas mismas 3 causas poden desencadenar pois, unha hemiplexia, que ti non movas pois, un lado do teu corpo. Entón, faemos unha terapia acuática seguindo un método Halloween, que pois, hai moita xente que pensa que era un fisioterapeuta, pero non, era un profesor de educación física, vale, americano, que desarrollou unha terapia para facer unha serie de exercicios para ganar mobilidade na auga. Pero a esa terapia nos añadimoslle pois técnicas propias do balneario de Partovia. E todo dirixido por un equipo médico como é Pachi Vázquez e por grandes profesionales que reúnen pois esas condicións. Porque vouche facer unha pregunta que moitas veces facémonos, non? É mellor traballar dentro da agua que fora dela? Doi menos, Claro, moito mellor o moverse? teu corpo pesa infinitamente menos. O rango de movimiento É é mellor moito maior. dentro da agua. Temos unha paciente que leva 3 anos connosco. Unha paciente que entrou nunha silla de rodas e este é un traumatismo dun accidente de tráfico, vale? É increíble a autonomía que ela ten na piscina. Fora, costalle máis, mellorou moito, camiña, pero con medo, vale? É un caso moi especial, pero na piscina síntese libre. E temos algún caso de algunha enfermedade degenerativa que é o mesmo. Agora, ademais, estamos preparando un novo programa para traballar con nenos autistas, tamén con terapia acuática. É dicir, Partovia, o balneario de Partovia está sempre innovando. Vale? Eso non quere decir que fagamos, pois, o que che decía, terapia tradicional, vale? Que sigue sendo o de as Claro, bañeras... é dicir, os balnearios todos nos dedicamos tanto a terapéutico como a ocio e benestar. Claro. Cada vez hai máis xente que acude a balnearios pois, para relaxarse, por confort, vale? Eu creo que o balneario de Partovia ofertalle, proporcionalle á comarca de Carballiño 4 cousas fundamentais, vale? É un lugar onde tú podes ir che vai axudar a manteñer sana a túa condición física, vale? Porque é indudable que cos anos, pois, a nosa condición física vai se deteriorando, non? Co paso dos anos. Entonces, é un lugar que tú podes ir a manteñerte, podes facer balneoterapia para prevenir, vale? Despois, é un lugar onde tú te podes ir a relaxar, é un lugar onde podes ir facer terapia de verdade, porque tes unha doenza, vale? Aquí xogaríamos cos programas todos que temos, de recuperación de lesións, de recuperación da mobilidade, programas privados de patoloxías específicas, como pode ser unha tendinitis crónica, etc. É un lugar onde podes ir pois, para sentirte mellor, é dicir, estética, vale? Calquer tratamento de estética corporal ou facial, ademais, vai acompañado da nosa auga, que é excepcional. E despois é un lugar pois, onde podes ir a pasar un bo rato nun entorno envidiable. Desconectar, sí. É dicir, ten moito que ofrecer a comarca. É dicir, creo que Carballiño é un lugar privilexiado por moitas razóns, vale? Porque é a vila máis dinámica, creo que non só da provincia de Ourense, unha das máis dinámicas do interior de Galicia. E aparte que se encontra moi ben ubicada. Moi ben ubicada. Temos Ourense cidade a 20 minutos, temos Lalín cerca, temos outras cidades preto, como Santiago, Vigo, Pontevedra. Estamos preto do mar. Claro.
E con boas carreteras que poden chegar exactamente, pronto. temos unha gran boas comunicacións, estamos rodeados de povos grandes, pode ser o Concello de Boborás, Maside, vale? A comarca, pois, non sei, eu creo que ronda uns 30.000 habitantes. Entonces ten un potencial, pois, para seguir crecendo moi importante. Contabas ao principio que non contades co hotel, eso significa que a xente que ven visitar o balneario ten que dormir na vila, que é Sí, tamén un beneficio pa vila, non soamente pa a hostelería, sino tamén para o comercio. eu creo que é importantísimo. Vale? É indudable que aos dous balnearios seguramente nos gustaría pois contar con algúns dormitorios, algunhas habitacións propias. Iso é indudable, vale? Sobre todo para as estancias cortas. Claro. Imagínate, voume de fin de semana e quero desconectar, porque vivo en Madrid ou no centro de Vigo e quero campo. Naturaleza. Campo e balneario. Pero iso pon a pernotación dunha noite, dúas, vale? Cando pasas unha semana, se ti vas a un hotel balneario, ti fíxate, os hoteles balnearios xa non en Galicia, fíxate no resto de España, suelen estar non en cidades, Sí, están donde nace o manantial, evidentemente, e suelen ser povos ou vilas pequenas. Entonces, a min contame moita xente que, estuveron en tal balneario, pero claro, que despois era un aburrimento. En Carballiño eso non pasa, vale? Carballiño é moi dinámico, Moitas cousas que claro, facer. é que o pasan pipa. De feito, eu teño casi sempre os mesmos grupos todos os anos, vale? E cada ano van traendo unha parexa nova, porque o pasan pipa. Vouche preguntar outra cousa, a lo mejor métome donde nadie me está chamando, pero fora das actividades, como eles saben desas actividades? O Ayuntamento fai algún tipo de informe e información das actividades que poden realizar aquí dentro do Concello? Eu creo que son unha asignatura pendente. Okay. A ver, eu creo que o Carballiño precisa unha oficina de turismo profesional. É dicir, Carballiño ten moito que ofertar a un visitante. Entonces, tú mesmo o dixeches fai un rato, está moi ben ubicada. É dicir, temos dous balnearios en activo, temos unha hostelería pois a un nivel moi bo, Hai xente que ven aposta a cenar a un sitio ou a comer a un sitio, sabes? E combina con balneario, pero que Carballiño ten moito máis que ofrecer. Temos Oseira, temos San Cibrao de Las, temos o Ribeiro Lado, temos Ourense tamén a tiro de pedra, é dicir, temos moito que ofertar, pero faltalle ao visitante, é dicir, un acompañamento. Moitas veces os balnearios facemos esa labor, tanto o meu balneario como o outro, a min constame, e incluso os hotéis. É dicir, necesitamos unha oficina de turismo aberta todo o ano, E con xente profesional. profesional. Sí, profesional do sector. Falábamolo antes de comenzar a entrevista, é dicir, moitas veces para ti recomendar algo, pois tes que ir e probalo. Pois esos profesionales teñen que saber o que oferta o balneario de Partovia, o que oferta o gran balneario de Carballiño, os horarios do Oseira, cando poden visitar, cal é o prezo de San Cibrao de Las, mesmo para visitar a Veracruz. Claro. Sí, que moitas veces nin sabemos os horarios que podes ir, claro, se podes entrar ou non, se está aberta, cerrada. Claro. Que é moi importante. É moi importante. Creo que é unha asignatura pendente que ten o Concello. O Concello do Carballiño ahora últimamente conócese moito máis por o polbo que por o termalismo. Eu creo que o termalismo deixouse un pouco de lado. Ti que crees, Eva? Sí, eu creo que tes moita razón e creo que é un error. Si eu quero comer o polbo en Carballiño e me hospedo, é dicir, e só quero vir a Carballiño por eso, pois pareceme o mellor máis atractivo pois pernoctar noutro lugar.
Claro. Me É entendes? solamente vir comer e Veño volver, comer e voltar a marcho, outro vale. sitio. Total, estou tan ben ubicado, Carballiño está moi ben ubicado. Claro. Claro, é que é unha arma de doble filo. Pero si ti, ademais, porque antes de ser coñecido por o polvo, era coñecido por Por o os termalismo. balnearios, por os dous balnearios. Nós temos unha estadística en Partovia que chegaron a asistir no mes de agosto nun día 500 e pico personas a facer unha bañeira. Ollo, 500 e pico personas diarias. E garantízoche que non son da comarca nin de aquí. Sí. É dicir, o mellor o 50% son de moi lonxe. Da Coruña, Ferrol, Pontevedra. Temos clientes con 90 e pico anos que veñen desde moi lexos, pero que xa viñeron cos seus pais. O sea, que É sigue dicir, coa a tradición termal, é dicir, a importancia do Carballiño, antes do polvo, eran as augas termais. E outro balneario pasa o mesmo. Entonces, eu creo que sería moi importante combinar a estrategia de marketing ou de publicidade do que é da Vila do Carballiño cas dúas cousas. Cas dúas cousas e engadir máis, vale? Hai patrimonio tamén, é dicir, hai viño, é dicir, hai que facer un produto. Un conxunto de Claro. actividades que podes vir disfrutar dentro do concello. A Ribeira Sacra está funcionando ben porque xeneraron un destino e traballan en conxunto. Vale? Entonces, iso que lle falta a comarca Ribeiro-Carballiño, ou Carballiño-Ribeiro, vale? Porque estamos, nada, Preto, ao sí. lado, Pegados. vale? Entonces, temos que xenerar produtos e traballar en conxunto, senón, é malo. Pois eu creo que é moi importante tamén, é verdade, que hablar un pouco máis de termalismo, porque temos un pouco olvidado o que é as Sí. augas tan boas que temos dentro do Carballiño. Que era moi importante, non? Facer tamén un pouco máis de publicidade, máis de, a lo mellor vender conxunto de actividades que facer. Vir á Festa do Polvo, precisamente, disfrutar das aguas, visitaros a Veracruz, o Mosteiro, ir ao Castro, Sí. e ir vendendo todo e sin sobre todo- deixar nada de lado. E sobre todo facer máis pedagogía, é dicir, ti hai moitas doenzas que as podrías curar acudindo ao teu balneario, é dicir, a un balneario ou outro, moitas doenzas. É dicir, a xente que acude a balnearios con regularidade toma menos medicamentos, menos antiinflamatorios. Entonces, os nenos que que se bañan en augas termais, en mineromedicinais, resfríanse menos, toman menos antibióticos. Vale? E isto está contrastado. Entonces, hai moita xente que, pois, se che doi unha perna, se che doi unha rodilla, pois, ao mellor, hai que plantexarse que, ao mellor, teño que probar no balneario. Pero tamén hai que falla un pouco, quizás, o Sergas, o sistema sanitario, é dicir, que hai moitos médicos de cabeceira que descoñecen o que facemos os balnearios. Non, é que o descoñecen. Pero tamén nós, non? Porque cando falas de balnearios normalmente sempre pensas balneario, relaxación. Irme a relaxar, pero non a curar ou non a prevenir. Claro, pero Creo que tamén é falta de Claro. información de todos os beneficios moitas veces que podemos obter de un balneario. claro, sí, pode ser falta de pedagogía, información. é dicir, necesitamos ao mellor insistir todos que participamos no termalismo, a sociedade en xeral, ao mellor explicalo mellor. É dicir, que tú no balneario podes curarte, é dicir, a nivel físico e mental. Vale? É dicir, tú vas por confort, a veces por bienestar, pero ao mellor vas outras veces porque che doi a espalda. Claro. É dicir, tú nun balneario pois podes ir e facerte dende unha masaxe descontracturante, pois facerte unha quiromasaxe, que son cousas bastante diferentes, podes facer balneoterapia, lodos, fangos, vale? Que hai moitas Hai cousas que moitas facer. serie de terapias que son beneficiosas para a saúde e que non as podes facer noutro lado.
É dicir, que tú noutro centro non chas van facer. Pois, Eva, creo que estamos chegando ao final do programa, non sei se nos quedaría algo por aí por o tinteiro para Pois nada, comentar. animar a que toda a xente da comarca de Carballiño nos visite e probe as nosas instalacións. Pois aquí deixamos a invitación. Moitísimas gracias, Eva, queda aberta a televisión para cando queras volver. Moitas gracias E por invitamos invitarme. a toda a xente a conocer non soamente o balneario de Caldas de Partovia, sino tamén o noso balneario do Carballiño E a comarca. e da comarca. Moitas gracias, Eva. Gracias a ti.